Nacional do BNG ven de aprobar por amplísima mayoría las candidaturas cuas que o BNG concurrirá a las elecciones del 21 de octubre. Muchas gracias y ante todo felicitarvos a todos vos, felicitar a todos los militantes de BNG, porque a aprobación por el Consejo Nacional de las candidaturas es la culminación de un proceso ejemplar. Las listas de BNG fueron fruto, en primer lugar, de las achegas, de las sugestiones de los distintos militantes de BNG reunidos en la Asamblea Comarcal. Y el proceso, en última instancia, fue que los militantes de BNG tuvieron la última palabra y refrendaron las listas por abrumadora mayoría en las asambleas comarcales. Porque el BNG cree en la democracia y ejerce la democracia. No BNG, las listas no las fai un señor, una tarde, ni un despacho. O BNG concurre a estas elecciones con las listas formadas por mujeres y hombres capaces y comprometidos. Mujeres y hombres que ponen a su inteligencia y a su ilusión o servicio de este país, o servicio de Galiza. Porque o BNG no usa las listas para premiar fidelidades, ni para premiar a incompetencia, como fai o señor Feijóo. Un señor Feijóo que coloca na cabeceira da lista da Coruña a conselleira de Traballo. Será como premio o éxito de que nunca na historia de Galiza houbese tantas persoas en Traballo. Un señor Feijóo que coloca na cabeceira da lista de Ourense o conselleiro de Educación. Será para agradecer los servicios prestados por degradar el ensino público, subvencionar a segregación sexista en las aulas y agredir como nunca se agredió el idioma galego. Compañeros y compañeras, frente al desprezo a Galiza del señor Feijóo, o BNG concurre a las elecciones con las candidaturas y con un programa que tiene a Galiza na razón e no corazón. Un programa que no es un relatorio de promesas, un programa que encarna un proyecto de país, porque o vindeiro 21 de octubre está en xogo qué futuro queremos para Galiza, y sobre o BNG va a recaer a responsabilidad de defender a Galiza como nación, de defender o autogoverno, de dar pasos firmes cara a soberanía nacional de nuestro país. Porque mirade, só puede defender a soberanía nacional una fuerza política soberana, como es o BNG, una fuerza política que no ten o seu centro de decisión en Madrid, que no necesita de tutelas alleas. Compañeros y compañeras, defender o autogoverno, avanzar cara a soberanía, es imprescindible para hacer posible en Galiza una saída xusta, una saída social a crisis. No Estado español estamos a vivir una brutal ofensiva centralista. A derecha válese da crisis como pretexto para intentar imponer o seu modelo. Un modelo que no económico procura una mayor concentración de riqueza y do poder económico a costa de empobrecer a mayoría de la sociedad. Un modelo que no social pretende desmantelar los servicios públicos y las políticas sociales a costa de acentuar las desigualdades y a costa de desproteger los más desfavorecidos. Y esa es la razón de su ofensiva centralista.
necesitan concentrar o poder político para que sexa posible concentrar aínda máis a riqueza e o poder económico. Necesitan máis centralismo para desmantelar os servizos públicos e as políticas sociais, imponiéndolles ás comunidades autónomas brutais recortes, dado que son elas as que xestionan grande parte do gasto social. Esa é a razón que explica a ofensiva centralista existente no Estado español. O Estado español efectivamente camiña cara a unha brutal recentralización. Pero nese proceso non vai estar Euskadi, onde existe unha inmensa maioría social que defende o dereito a decidir. Nese proceso non vai estar Cataluña, que saiu masivamente ás rúas dicindo somos unha nación. En ese proceso tampouco vai estar Galiza, porque queiran ou non, Galiza tamén é unha nación. Compañeiros e compañeiras, e agora toca a Galiza dar un paso adiante. E ese paso só o pode dar reforzando o nacionalismo, dando máis forza ao BNG. Decía que defender o autogoberno, avanzar cara a soberanía, é imprescindible para facer posible unha saída xusta, unha saída social á crise. Nunca foi tan evidente como nos tempos de hoxe o que sempre dixo o BNG, que a ausencia de soberanía conduce a ausencia de democracia, a que as decisións se tomen en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, en ámbitos onde o que prevalecen son os intereses dos grandes poderes financieros, dos grandes poderes económicos, e que ignoran os lexítimos intereses dos povos. Esta crise ensina claramente algo que sempre dixo o BNG, a importancia de que o povo galego teña un control real sobre a súa economía, para que o aproveitamento dos recursos económicos do país permita construir o progreso e o benestar colectivo. Nestes tempos de crise, é de recibo que o futuro do noso aforro, o futuro da nosa pesca, o futuro do noso agro, o futuro do noso naval, o decidan en Bruselas e Madrid. É de recibo que os galegos e as galegas non teñamos capacidade de decidir. Di o señor Feijó que o que propón o BNG non o quere a sociedade galega. Que lle pregunte a sociedade galega se quere que o destino do seu aforro o decidan en Madrid. Que lle pregunte a sociedade galega se está de acordo con que en Madrid ou Bruselas decidan que non podemos producir. Que lle pregunten a sociedade galega se está de acordo con que se lle negue a Galiza o dereito básico e elemental de vivir do seu traballo. Que lle pregunte a sociedade galega a ver que opina. Amigos e amigas, Galiza é un país con extraordinarias potencialidades. Galiza, lembro-me cando eu era cativo, que se afirmaba que era a despensa do Estado español. Agora as políticas dictadas desde fora, que conducen á destrucción do noso tecido productivo, fan que a maioría dos alimentos que consumimos os galegos e as galegas sexan de importación. E sabedes que acaba de facer o PP? Sabedes que acaba de facer unha eurodiputada galega do Partido Popular, a señora Carmen Fraga, propoñer no Parlamento galego, e ademais foi aprobado cos votos a favor do Partido Popular, cando Galiza podía competir precisamente apelando á calidade extraordinaria dos seus produtos alimentarios, pois resulta que propuxo e aprobouse que dos produtos mariñeiros, dos produtos pesqueiros, dos produtos marisqueiros, se supriman a etiquetaxe a procedencia dese produto. Así é como defenden a Galiza estos señores. Di o señor Feijó que o que propón o BNG non lle interesa a Galiza. Un señor Feijó
que se pasou todo o seu mandato tirando balóns fora, dicindo que a Xunta non tiña competencias, que a culpa de todos os problemas viña de fora, viña de Bruxelas, viña de Madrid. Pero en que quedamos? Como, por tanto, pode negar o dereito de Galiza poder decidir? Un señor Feijóo, amigos e amigas, que votou Manda Historia para replicar o Bloque Nacionalista Galego. E non se lle ocorreu, non se lle ocorreu mellor cousa que evocar a doma e a castración de Galiza. A doma e a castración de Galiza. Mirade, mirade, non hai mellor resumo do que representaron as súas políticas para este país que esa evocación que fixo o señor Feijóo. Pero que se entero, señor Feijóo, hai unha Galiza indomable, hai unha Galiza insumisa. 500 anos de dominación non conseguiron que Galiza deixase de ser un pobo diferenciado, deixase de ser unha nación diferenciada. Por iso, como dixo Castelao, son uns imperialistas fracasados, porque Galiza sigue existindo como pobo, sigue existindo como nación. Amigos e amigas, existe unha Galiza indomable, existe unha Galiza insumisa, a Galiza de nunca máis, a Galiza de Queremos Galego, a Galiza que dé un exemplo a todo o Estado contestando masivamente as políticas de recortes. E esa Galiza tede a seguridade que coa vosa implicación vai dar un paso adiante o 21 de outubro, plantándolle cara aos recortes, defendendo a Galiza como nación, abrindo un novo tempo político no noso país da man do BNG. Ánimo, ánimo, que imos a conseguir. Moitas gracias.